Novo golpe ao narcotráfico en Galicia. A Policía Nacional está a levar a cabo este mércores un operativo no Porto da Coruña, en colaboración coas autoridades francesas. No peirao de Calvo Sotelo atracou esta mañá unha fragata do país galo. A bordo ían varias persoas que foron detidas en mar aberto cun alixo de case 2 toneladas de cocaína. Hai polo menos 4 arrestados. A droga foi descargada nas instalacións portuarias coruñesas. A operación segue aberta nestes momentos e baixo segredo de sumario, tal e como explicaba esta mañá Pedro Blanco, o delegado do Goberno en Galicia. É unha operación conxunta que está facendo a Policía Nacional coas autoridades francesas e o barco, o que trae varios detidos que foron detidos en alta mar cunha importante alijo de cocaína e que, está baixo secreto do sumario e estamos pendientes de que, unha vez que se poñen a disposición judicial, se levanta o secreto, darles os pormenores. Este da Coruña prodúcese só unhas horas despois doutro importante operativo antidroga desenvolvido na comarca do Salnés. A Policía Nacional desartellou este martes unha rede dedicada á distribución de heroína polas 7 cidades galegas. Houbo numerosos rexistros en varias localidades. Os 22 detidos nesta operación pasarán previsiblemente mañá xoves a disposición xudicial. Boas tardes, xoves 22 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. A Fiscalía de Ourense denuncia pola vía penal os ruídos que xeran varios locais nocturnos da zona vella. Unha situación da que os veciños levaban tempo queixándose, 8 anos. A denuncia vai contra os responsables de 4 establecementos e tamén contra o alcalde de Ourense e un técnico municipal, o entender que en todo este tempo coñecían e consentiron esta situación. Vindo aí que casi, 25 anos. Estes problemas son desde sempre. Quizá ahora é máis ahora que fai anos. Pues toca que tomar medicamentos para dormir, porque si uno no toma, pues lo esperan acá toda la noche. Estamos ás portas do primeiro gran temporal do outono. Chámase Benjamín e como chova como a tarde pasada na Coruña, poderían repetirse os asolagamentos das últimas horas que ven nas súas pantallas. En breve, actívase un aviso laranxa no mar, en gran parte do interior será amarelo por vento e chuvia. Hai preocupación entre a veciñanza da Ponte Maceira tralo derrubamento parcial dun muiño de auga dese conxunto patrimonial situado entre os concellos de Negreira e Ames. Os veciños din que a estrutura xa tiña unha fisura e finalmente acabou rompendo. Temen que haxa máis problemas coas enchentes do Tambre no inverno. Reclaman unha maior conservación deste espazo declarado ben de interese cultural. Estaba medio arruinado, xa tiña grietas, bastante separación dunhas pedras a outras. Tenía una grieta en los dos lados bastante importante, con lo cual parte del tejado ya se había desprendido. Obviamente las inundaciones llegan prácticamente hasta el alero de la edificación y era fijo que se iba a caer. Operación antidroga no Porto da Coruña leva a cabo a Policía Nacional en colaboración coas autoridades francesas. Hai varios detidos e incautouse un importante alixo de cocaína, Xoel. Sí, Raúl, dende primeira hora desta mañá este Porto da Coruña, en concreto o peirao de Calvo Sotelo, está contando cun amplo dispositivo policial e todo arredor desta embarcación militar francesa que teño ás miñas costas, que transportou a eses 4 detidos e as case 2 toneladas e media de cocaína incautada. Axentes da Policía Nacional, en colaboración coas autoridades francesas, interviñeron nas costas de Lisboa unha embarcación de 12 metros de esloré 3 motores de alta velocidade cunha carga importante de cocaína. A investigación iniciouse o pasado venres tras recibir a Fiscalía Especial Antidroga da Audiencia Nacional unha información sobre a posible existencia dunha organización dedicada precisamente ao transporte de cocaína a través do Océano Atlántico ata España. A Audico logrou localizar esa embarcación na madrugada do sábado e foi daquela mentres tentaban fuxir cando a tripulación tentou desfacerse da droga. Finalmente, a embarcación afundiu durante o seu remolque debido ao estado precario no que se atopaba. A operación saldouse polo momento, como dicimos, con eses 4 homes detidos como presuntos responsables dos delitos de tráfico de drogas e tamén de pertenza á organización criminal, unha operación antidroga que coincide de feito poucas horas despois doutra levada a cabo na comarca do Salnés.
É un momento en que os 4 detidos en mar aberto baixaban da fragata francesa escoltados pola Policía Nacional. Faltaban poucos minutos para as 11 da mañá. Unha hora máis tarde, unha cadea humana formada por unha vintena de axentes levaba a cabo o desembarco dos fardos de cocaína, 2.400 kilos aprehendidos neste buque militar francés. É unha operación conxunta que está facendo a Policía Nacional coas autoridades francesas e o barco, bueno, pues, o que trae varios detidos que foron detidos en alta mar cunha importante alijo de cocaína e que, bueno, pues, está baixo secreto do sumario e estamos pendientes de que, unha vez que se poñen a disposición judicial, se levanta o secreto. Contra as 7 da mañá deste mércores irrompían no Porto Coruñés axentes do Greco de Galicia, que é a unidade especializada na loita contra o narcotráfico, membros da Dirección Adxunta de Vixilancia Aduaneira, guías caninos, Policía Portuaria e Garda Civil. Un gran dispositivo que chamou a atención dos traballadores do porto. Yo entraba para trabajar ahí a las 8:15 y estaba entrando el barco de guerra con un barco pequeño remolcado. Y por lo que se ve por ahí, que creo que hay movimiento. Yo voy a pasar las grilleras por delante de la oficina y bastantes grilleras de la Policía Nacional. A investigación iniciouse o venres pasado tras informar a DEA da posible existencia dunha organización criminal dedicada ao transporte de cocaína desde o Océano Atlántico cara a España. Avanzadas as pesquisas, Audico Central logrou ubicar a embarcación de alta velocidade con 3 motores e 12 metros de eslora ao oeste de Portugal, onde agardaba recibir apoio técnico da outra parte da organización criminal afincada no país luso. E malia que horas despois trataron de desfacerse de toda a droga tras ser descubertos polas autoridades francesas, logrouse interceptar a lancha, recuperar os 2.400 kilos de cocaína e deter os 4 tripulantes que permanecen nas dependencias policiais de Lonzas á espera de pasar a disposición xudicial. Este é o segundo golpe en 24 horas o tráfico de drogas. Onte no Salnés quedaba desartellada unha rede que distribuía heroína por boa parte de Galicia. Hai 22 detidos que poderían pasar a disposición xudicial a partir de mañá en Vilagarcía. Golpe en toda a liña de flotación dunha importante rede que estaría distribuindo heroína por varias cidades galegas. Os 22 detidos serían os coñecidos como paqueteiros, é dicir, nin xeques nin peóns, senón narcos que estarían no nivel medio da cadea, os encargados de mover a droga en cantidades pequenas que igual roldan o kilo, pero que son pezas clave para que esa mercadoría chegue ao consumidor final. Se ha detenido a más de una veintena de personas que presuntamente tienen relación con el tráfico de drogas. E non calquera droga, heroína, unha sustancia que está volvendo con forza tras a caída dos prezos da cocaína. O perico xa non deixa tanto beneficio, por iso os narcos están apostando polo cabalo que agora se consome en pipa. A operación Doner, na que traballaron conxuntamente Policía Nacional e Garda Civil, desenvolveuse sobre todo na provincia de Pontevedra. Se han realizado más de una decena de registros en distintos puntos de la provincia. Finalmente se han intervenido sustancias estupefacientes, dinero y algún arma. E o balance deses rexistros en Vilagarcía, Vilanova, Cambados, Vigo, Baiona, Soutomaior, pero tamén en Santiago. Non pasou nin un mes da última operación gorda, a Operación Saona. Foran 18 rexistros, 14 detidos a un e outro lado da ría da Arousa e un alixo de máis de 3.600 kilos de cocaína que chegaron á Pobra nun narcosubmarino. É o maior cargamento de cocaína incautado no que vai de ano en toda Europa. Días falábamosles da difícil situación que viven uns veciños do barrio das Fontiñas en Santiago. Segundo denuncian, teñen que convivir cun narcopiso no seu edificio, pois ben, a situación non mellorou, así que decidiron contratar seguridade privada para evitar que se sigan producindo incidentes durante a noite. Contanos, Nuria. Tratan de evitar así, Raúl, o ir e vir de persoas, de consumidores que se achegan ata este edificio do barrio de Fontiñas, aquí en Compostela. Os veciños decidiron afrontar esta situación custeando do seu propio peto un servizo de seguridade privada nocturno, de maneira que se podan garantir unha certa tregua, polo menos durante a noite, que non veñan persoas a realizar esta actividade e garantirse polo menos así unhas horas de tranquilidade e descanso. E que pasa durante o día? Pois o certo é verdade é que dende que lle contamos esta situación xa hai
en uns 10 días a situación non mellorou, continúa sendo un ir e vir de persoas que se achegan ata aquí para mercar presuntamente drogas neste punto en que se está consolidando como un narcopiso aquí no barrio de Fontiñas, e o certo é que un foco de ruídos, de conflictos, de altercados de todo tipo. Xa se tivo que personar en varias ocasións tanto a Policía Nacional como local e os veciños, os afectados veciños deste inmoble, o certo é que están desesperados. Xa recurriron tamén ao Concello, tiveron que presentar varias denuncias por distintas vías. A situación xa está deixando a súa paciencia ao límite. Ya non é só pola noite, a nosa vida está condicionada ás 24 horas, porque cando chegas a casa cos teus nenos non sabes se vas a ter ali outra discusión entre consumidoras, porque xa van dúas, xa houve amenazas no portal diante da policía, porque este domingo houve que chamar a policía precisamente, e o medo é o cambio de vida para todos, é desde que están eles aquí facendo isto, non é agora polos de seguridade, vamos, é un mal menor para nós en realidade. Alivio tamén, polo menos temporal, en Pontevedra polo ingreso no cárcere da muller que agrediu varias persoas na rúa nas últimas semanas. Este ataque a unha rapaza en Benito Corval foi a pinga que rebordou o vaso. Sumaba case unha dúcia de detencións, 4 na última semana. Unha delas por mallar nun home de idade avanzada. Tirouno na rúa e rabuñouno na cara con asañamento. Sorte de varias persoas que a suscitaron por mans e pernas. A alarma social era tal que chegaron a difundirse cartéis de advertencia á veciñanza. O profesor de Ourense, condenado por violar unha alumna, continúa en paradoiro descoñecido dende mediados de setembro. Tras ser condenado a 13 anos de cárcere, Martiño Ramos Soto logrou fuxir antes de que as autoridades o levaran a prisión. O 15 de setembro, a Audiencia Provincial de Ourense emitiu unha requisitoria de busca e captura, pero ata o momento a xustiza non logrou dar co fuxido. O mestre encontrábase en liberdade provisional e cando a policía foi ao seu domicilio non o atopou. Ao parecer, o condenado puido marchar de Ourense hai 2 meses sen intención de regresar. Estas imaxes que tomamos na mañá deste martes en Ourense repetíronse hoxe en Vigo cun novo apagamento masivo, neste caso en Coruxo, onde chegou a haber uns 3.000 usuarios en luz. Asiña imos en directo ata alí e lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. A Fiscalía Provincial de Ourense denuncia por vía penal varios locais da zona vella por contaminación acústica polas noites. Patricia Barreiro, contanos. Si, unha problemática e unha reivindicación dos veciños e veciñas desta zona de Ourense que suma xa varios anos. Aseguran que esta denuncia por parte da Fiscalía contra varios locais da zona é un precedente histórico para rematar cos ruídos motivados polo ocio nocturno. Dita demanda tamén inclúe o alcalde da cidade e un técnico municipal por deixadez de funcións. Despois de 8 anos de denuncias por mor do ruído nocturno en varios locais da zona vella de Ourense, a Asociación Veciñal O Cimborrio celebra que a Fiscalía Provincial tome partido neste conflito con 4 denuncias a varios locais desta zona por contaminación acústica. Así non lo certificaba por teléfono o seu presidente Carlos Vence. Valoramos positivamente que la Fiscalía haya admitido a trámite y haya presentado ante el decanato las denuncias, porque es una forma de reconocer que todas las denuncias que nosotros llevamos presentando a lo largo de todos estos años tienen una base y están fundamentadas. Denuncias, pero tamén informes que levan recompilando dende hai 8 anos, entre eles informes médicos de varios veciños e documentos gráficos como estas imaxes gravadas en plena noite. Levo vivindo aquí casi, non sei, 25 anos. Estes problemas son desde sempre. Quizá ahora é máis ahora que fallanos. Todas las discotecas las abren. A partir de la 1 de la mañana esto se llena hasta las 8 o 7 de la mañana que cierran las discotecas. En todo este tempo, as denuncias levadas a cabo por particulares e dende a propia asociación acabaron en nada, salvo nunha suposta multa económica a un local nocturno. Denuncian presuntas ilegalidades nalgúns establecementos como mala insonorización, non respectar os horarios nocturnos ou un mal uso das licenzas. Claro, es que a la gente no le puedes privar de una fiesta, quieras que no.
Entón, controlar mellor el horario. Pero tamén me dá pena porque que ao mellor que haya contaminación acústica por aquí, cando este é un sitio tranquilo, que ademais nos gusta que haya así movimento de xente. Busquen y se condenen a aquellas personas que nos han hecho sufrir y que nos han echado incluso de nuestras casas, pero realmente lo que queremos es vivir tranquilos, es decir, poder regresar, poder estar con nuestros hijos. Nas súas denuncias, a Fiscalía tamén inclúe o alcalde de Ourense e un técnico municipal o entender que en todo este tempo coñecían e consentiron esta situación. De momento, dende o consistorio non quixeron facer declaración ningunha ao respecto. O xulgado de instrucción número 3 de Lugo abre unha investigación sobre a morte da muller que foi golpeada por unha vaca no desfile de gando de San Froilán. Unha investigación para depurar responsabilidades e saber se se incorreu nun delito penal por imprudencia. A falecida, que era veciña de Vilagarcía, paseaba pola rúa cando a vaca se soltou do seu cuidador e a golpeou. Pasou máis de 10 días na UCI, pero non puido recuperarse das feridas. Falecía o domingo. De momento, non se sabe se a familia vai emprender accións legais. Novo apagamento masivo matinal nunha cidade galega, onte foi en Ourense e hoxe en Vigo. Contanos, Alejandro, onde e como foi esta vez? Pois desta volta, Raúl, afectou as parroquias de Fragoselo e de Coruxo, a moi poucos kilómetros da cidade de Vigo. Un corte que acontecía contra as 9:30 da mañá e que deixaba alrededor de 3.000 habitantes sen corrente, pero segundo nos indican algúns veciños, a esta hora xa poden gozar outra vez de corrente eléctrica. A causa todo parece indicar que estivo nun problema nunha liña de media tensión na que estiveron a traballar durante toda a mañá os técnicos de Naturgy. Como ben decimos a esta hora, algúns veciños xa nos din que volven a ter esa corrente, pero din estar fartos porque non é a primeira vez que sofren un corte deste estilo. Arredor das 9 da mañá, algo máis de 3.000 veciños da parroquia de Coruxo quedaban sen luz. O corte, que nun principio produciuse de forma intermitente, alongouse durante case 3 horas. Como os temos todo eléctrico, hasta nin abrir o portal do garaxe para dar unha volta co coche, dámola a pé. Sí, afecta para todo, para a hora de cociñar, para incluso abrir o portal eléctrico, corriente, o motor do pozo, todo. Empresas e negocios da zona non puideron desenvolver a súa actividade durante boa parte da mañá. Estamos desde as 9:15 con pequenos apagóns e a partir das 10:15 xa total. E claro, afecta, porque nos aquí cando máis traballamos é pola mañán e non estamos facendo nada. E despois as loterías, que a máquina ten un generador que dura uns 30 minutos e despois apágase. E tampouco podemos facer nin primitivas nin nada. Non tivemos nin auga, non íbamos secadores, bueno, non pudimos traballar en toda a mañá. A caída de parte dun tramo do cableado aéreo foi a causa da avaría na suministración. Ahora hay que venderlo. La gente, si no hay luz, creo que ya ni viene. A partir das 12 da mañá, a luz foise restablecendo pouco a pouco en parte da parroquia e veciños e negocios ían recuperando a normalidade. Un accidente no barrio de Vistafermosa, en Ourense, deixou onte pola tarde 4 persoas feridas. Os veciños denuncian o mal estado da pista onde se produciu o sinistro e piden actuacións urxentes no lugar. 2 vehículos víronse implicados neste accidente que se producía pasadas as 6 da tarde en Ourense. Chovía con forza e un BMW de cor negra saía do seu carril baixando do Monte Deu na zona de Vistafermosa para chocar case frontalmente contra un Mazda branco que subía na outra dirección. Os veciños denuncian que a estrada é moi perigosa e que os accidentes son habituais. Piden ao Concello actuacións urxentes xa que se trata dunha estrada de titularidade municipal. Justo bajando para su casa, hacia su casa, pues a mí hasta que me llamaron por teléfono me dijeron baja que tu empleado que acaba de tener un accidente. Y bajé y fue con lo que me encontré. Esta subida a Montedeu siempre pasa igual, todos los coches derrapan aquí, tanto en las subidas como en las bajadas. En la subida el coche aún se da controlado debido a la velocidad, pero en la bajada aquí no hay quien controle un coche. Y aquí lo dicho, aquí no hacen nada, no echan sal, no echan nada. Nun primeiro momento, os bombeiros de Ourense desprazáronse ao lugar xa que se pensaba que había alguén atrapado no interior dos vehículos. Finalmente non foi necesaria a súa intervención. 4 persoas quedaron feridas leves, entre elas o conductor do BMW que foi trasladado en ambulancia e os outros 3 ocupantes do Mazda branco.
De seguro que moitos de vostedes quedaron sen paraugas despois de deixalo na entrada dun establecemento público. Que pensan vostedes que pasa cos paraugas? Esquécense, confúndense ou directamente roubanse? Así ya lles falamos disto no Galicia Noticias. Susto no arrastreiro galego o Radoche III, que ten base en Celeiro e sufriu esta mañá unha vía de auga. Había risco de afundimento e rescataron os seus 11 tripulantes. Agora están a bordo de outro pesqueiro galego, o Puente Areas 1, camiño do porto de Castletown. Todos están ben, segundo confirmou a Casa Armadora, que tamén dixo que o buque segue a flote. O buque tiña previsto descargar na Coruña, parte da súa tripulación é galega. O incidente produciuse en augas próximas a Irlanda. Ben, chega o primeiro temporal do outono con avisos meteorolóxicos que acadan o nivel laranxa en algúns puntos e faino despois de que xa nas últimas horas a intensidade da chuvia causara solagamentos que o mesmo se repiten, Sabela. Raúl, pois sí, a previsión realmente é que sí que se van repetir esas intensísimas chuvias das últimas horas. Aquí, por exemplo, onde estamos, na Coruña, onte a partir das 7 da tarde caeron 21 litros por metro cadrado. Falamos de previsión porque realmente a esta hora e durante prácticamente toda a mañá, meteorolóxicamente falando, a situación aquí está bastante tranquila. Así que notamos bastante vento, pero hai unha sensación agradable duns 20 graus, 19 graus de temperatura aproximadamente. Pero é certo que a última hora da tarde de onte a cousa cambiou de xeito moi rápido, repentinamente caeu moitísima auga durante un período de tempo moi curto, pero, por exemplo, esta glorieta onde estamos, coñecida coloquialmente como a do Pavo Real, anegouse. Había varias balsas de auga e iso complicou moitísimo a circulación porque esta é un nudo de tráfico importante. Aquí chega parte da terceira ronda, a ronda de Outeiro, tamén estamos moi próximos ao estadio. Aquí houve unha afectación de tráfico importante tamén noutras zonas da cidade. Se a previsión se cumple, como parece que así será, hoxe saberemos que se chove, esa chuvia traerá a sinatura de Benjamín, que é a segunda borrasca de grande impacto do que levamos de temporada. Ayer fue horrible, pero bueno, limpió porque estaba moi cargado todo e já se sabía que estábamos cansados, non podías dormir. Moita calor e moito vento do sur e ao final cando cambia os ventos pois pasa eso, chove forte. Estamos na Coruña, estamos en Galicia e aquí xa sabemos que todo é inesperado, pode chover en cualquier momento. Las personas del norte estamos un poco acostumbradas ya. Pero bueno, sí fue, hombre, en un principio sí que me asusté porque vi por la televisión que había zonas encharcadas con bastante agua. Ayer le compramos un chubaquero al perro de casi 40 euros y yo creo que es la mejor inversión porque ha sido comprar chubaquero y no cae ni una gota. Preséntase o primeiro temporal do outono onde ao longo da tarde case que toda Galicia vai estar en aviso por fortes refachos de vento e tamén por precipitacións. Primeiro intensas e despois a última hora cuantiosas asociadas a unha fronte moi activa que tamén vai deixar unha situación complicada na próxima madrugada. Pero ollo que a situación máis adversa preséntase no litoral. A acción combinada do vento do suroeste do Mar de Fondo deixa zonas da costa da Coruña e tamén de Lugo en aviso de nivel laranxa. O anecdótico ou a anécdota deste primeiro temporal é que tan só a Costa da Morte e comarcas como a de Noia, Muros e o Barbanza son as únicas que non están en aviso, cando habitualmente, cando nos afectan as borrascas atlánticas, son as primeiras que sofren pois os efectos pois da chuvia e tamén do vento. En Negreira caeu parte dun muiño no río Tambre, na Ponte Maceira. Alí din que era case a crónica dun derrubamento anunciado, así que non nos colleu por sorpresa. Esther. Porque xa levaba anos, din aquí, cunha fenda importante xusto ao longo de toda esa esquina que acabou colapsando onte. E iso que o río non baixaba con moita forza, así que logo de aguantar anos e anos das enchentes que son frecuentes aquí, parece que o muiño acabou caendo polo seu propio peso. O caso é dirimir agora quen ten que reparalo e dende aquí urxen a facelo o antes posible, antes de que veña máis auga que poida empeorar o estado da construción. Na Ponte Maceira xa se sabía dunha conta atrás, din que era cuestión de tempo que caera o muiño. Estaba medio arruinado, xa tiña grietas, bastantes separacións dunhas pedras a outras. Chegou un momento que se lle termina a vida como unha persona. Unha vida de máis de 2 séculos en pé.
Estes muiños son construcións catalogadas dentro do ben de interese cultural que protexe a ponte da Ponte Maceira. Agora toca avaliar o alcance dos danos. Salvo vicios internos, en este momento se ve estable, se ha venido abajo la cara exterior. Eso no quiere decir que haya que actuar de manera urgente, hay que reponer esa parte, sobre todo en épocas de caudales intensos, el agua va a barrer. Como el agua barre con la grieta abierta completamente, probablemente la situación de colapso puede ser ya importante por el tema de cómo trabaja el agua en ese punto. As enchentes aquí son frecuentes e nos casos máis extremos a auga chegou a cubrir os tellados destes muiños, así que o risco está aí. Se chove moito e enche moito río, posiblemente caia máis aínda. Urxen reparacións para evitalo, pero o caso é acordar quen ten que asumilas. Teóricamente os muiños son propiedades privadas, pero complícase o de localizar os propietarios. Tenemos indicios de que uno es de una familia y la otra es de una mancomunidad de usuarios, pero no tenemos ningún dato en relación a los mismos, con lo cual desde el ayuntamiento es imposible mandar ningún requerimiento para subsanar. Apelan entón á Administración Autonómica e dende a Xunta aclaran que non poden actuar sobre bens privados, pero con todo os técnicos de patrimonio están avaliando a situación. Dende o Concello de Negreira alertan tamén de danos na presa que rebentou en varios puntos e na propia ponte con gretas nun dos arcos. Piden axuda para manter todo este patrimonio a salvo. Son imaxes do Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, pero teñen algo distinto, como pode comprobarse. É unha animación feita con intelixencia artificial. Grazas a esta creación do xornalista e divulgador Manuel Gago, os personaxes creados polo mestre Mateo, como o apóstolo Santiago, cobran vida. Todo un exemplo de como a tecnoloxía pode achegarnos á arte e contribuir na aprendizaxe e entendemento da nosa propia historia. O meu objetivo de animar o Pórtico da Gloria era explorar as posibilidades que teñen as novas ferramentas de inteligencia artificial para poder poñer en valor o patrimonio cultural galego de algún xeito facelo falar, conectar a idea ca que foi concebida esa obra mestra da arte medieval europea co público actual e de alguma forma conseguir que se entenda mellor a mensaxe original que quería transmitir. Xa viron que volve a chuvia e con ela o desagradable fenómeno do roubo de paraugas. O que máis e o que menos foi vítima deste comportamento incívico e, de feito, xa hai quen toma medidas, Siria. Pois si, veremos si recupero este que levo o saír do bar. E é que en días como a hoxe, deixar o paraugas no paragoiro pode ser unha operación de alto risco. Por iso xa hai xente que evita os paraugas transparentes ou os negros, máis fáciles de confundir caos máis rechamantes. Ou tamén entra directamente no local, poñendo unha funda no paraugas ou directamente mollando o chan do establecemento. En días como a doxe, o paraugas transfórmase en un tesouro especialmente atractivo para os que non se acordaron de collelo na casa. En calquer lado, en calquer esquina, no bus ou mismamente nunha cafetería, acaban roubando sempre. Sí. Roubaron aquí na biblioteca, deu moita rabia, moitísima, porque estaba chovendo un montón e tuve que ir sin paraguas. Normalmente teño bastante en conta e suelo poñelo cerca e estou pendiente del, entonces non mo teñen roubado. Ah, no, en las tiendas sí que lo dejo, pero porque yo si voy al Gadis no me lo van a robar, pero en la biblioteca... Os paraugas negros e transparentes son os preferidos polos ladróns, xa que sempre está a excusa de que os levaron confundidos. Ese negro liso, pois ao final sí que é máis doado, por así dicilo, de coller ou roubar, porque ao final, como nun paraguero, podes encontrar 6 ou 7 ao final. Todo o mundo ten o mesmo, igual, bueno, por equivocación, pero normalmente... Eu coñezo a xente que roubou paraugas de Mickey Mouse e cousas así, o sea... Nada. O máis curioso deste fenómeno é que moitas vítimas toman a xustiza pola man. Sí, pola rabia dis, pois collo outro que está ao lado, porque se mesmo roubaron eu non vou para casa sin paraguas. É o xusto, colles outro. Nunca fixen eso, porque son un pouco pringado, pero realmente tendo a esquecerme eu. Son dos que a mellor pillo un paraugas e outro día pois pillamos a min. Non estou moi concienciado con o roubo de paraugas, a verdade. Un comportamento incívico que acaba xerando outro, o de entrar cos paraugas mollados nos locais sen poñerlles funda. Intento metelo no bolso e pillar os pequenos, ainda que se rompe máis, pero... Ahora ben, se o colles, o secas un pouco e baixas contigo a tua planta, non che van quitar. Con este panorama, cada vez é menos habitual usar os paragüeiros, case valeiros en plena borrasca, para evitar tentacións. Eu diría que é un mito.
pero hai unha certa explicación detrás e é o número de horas de luz. É dicir, non somos animales, vou decirlo así, somos animales diseñados para dormir cando é de noite e para despertar cando é de día. Se facemos caso que nos dinden de Vigo, xa comezou o Nadal. Foron testemunhas distos nosos compañeiros de redes de G24.gal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Y arranca a conta atrás la Navidad para todo el planeta. Aquí vamos poniendo los tiempos de las ciudades. Está en Tokio, Alemán, Berlín, London. Merry Christmas. Portugués, Lisboa, francés. Entre a xente notas o entusiasmo pola chegada destas festas. Esto ya se nota, ya se respira. Mira, las navidades me gustan, sí, las luces me gustan. Ahora empieza un poco pronto y acaba un poco tarde. La gente apasionada me gusta la gente que le gustan los juguetes, la Navidad. Este ano esperanse moitas sorpresas. Vai haber 40 calles máis que non se entendían hasta ahora e vamos a ampliar unha zona inteira que vai a ser unha gran zona temática. Gaivotas e pombas invaden as nosas cidades, sobre todo as do litoral. A cidade de Pontevedra elaborou un concurso plurianual para retirar niños, ovos e crías de gaivota. Tamén quere controlar a poboación de pombas. A choiva comeza a afastar as aves das nosas cidades. Hai empresas como a Devesa das Rapinas que ofrecen as súas águias e outros animais para escorrentar as molestas gaivotas e pombas. Traballan sobre todo en portos con empresas de peixe ou de gran. Normalmente empresas privadas que dedícanse a agroalimentación, o envase de avícola, como poden ser polo, pavo, este tipo de empresas. Un dos seus maiores éxitos foi a redución das dúas especies na contorna do Porto de Marín. Nosotros empezamos a traballar, había cerca de unha poboación no Porto de Marín perto unhas 10.000 palomas. E quedaron aproximadamente alrededor de unhas 500 e 1.000 pombos. Aarón estima que para Vigo a poboación ideal de gaivotas e pombas non debería exceder las 10.000 e en Pontevedra unhas 5.000. Todo apunta que polo de agora son moitas máis, sobre todo en determinadas zonas das cidades. E a verdade molestan moitísimo as persoas que teñen negocios de cafeterías e eso, porque van aos pastelitos e as cousas. Tamén teño fame. Noutras non hai problema. Cales son as zonas máis duras? Eu creo que por onde está o Concello, por a Plaza de España, hai bastantes. Pero bueno, se vas nunha terraza como esta, seguro que non hai problema. Pontevedra é un lugar onde pois hai moitas pombas e moitas gaivotas e iso. Entón, chega un punto onde ti colles e xa ata arranxas ti a mesa, recolles ti, para así non molestar a persoa que se carga de recollelos, porque entón escacha todo no chan. Nas praias tamén arrasan, deixando sen comida a máis de un. Aínda que o insomnio poda aparecer en calquera momento, hoxe fixémonos a pregunta de se existe relación entre o insomnio e o outono. A falta de evidencia científica, si é certo que a reducción das horas de luz afecta a produción de melatonina, a hormona que regula o sono. Deste xeito, algunhas persoas experimentan maior dificultade para dormir. Para moitos é unha auténtica condena. As noites fanse interminables. Por definición, din os expertos, o insomnio é... Cando a dificultade para conciliar o sono ou a interrupción do sono durante a noite, que é o habitual, dura máis de un mes. En horas depende da idade, co tempo imos precisando menos horas para dormir. Arredor de 70.000 galegos teñen insomnio, o 80% relacionado con patoloxías neurolóxicas e o 20% restante con doenzas respiratorias. Onde queda entón os que senten que, por exemplo, coa chegada do outono teñen máis insomnio? Existe a relación? Afecta o cambio horario que está ao chegar? Eu diría que é un mito, pero hai unha certa explicación detrás, e é o número de horas de luz. A luz solar ou a luz artificial produce un estímulo no cerebro, nun núcleo, e iso sintetiza unha sustancia que ten que inducir o sono. Se nós estimulamos ese núcleo, impedimos que o paciente empece a dormir. Se hai pouca luz, ou se non hai luz, o paciente ten moita máis melatonina e, polo tanto, dorme máis tempo.
E isa é explicación científica, en plena estación outonal, a impresión da rúa. Eu durmo mismo. Durmo poucas horas. Esta mesma noche dormí 4 horas. Esa falta de luz, sabes, el cambio de ritmo. Ese de noite antes, sí, quizás para dormir pues costa un poquinho máis. Noite antes tamén influe a que te levantes sexa de noite, Sí que creo que sí que influe ao sono, Cambian as horas de luz do día, cambian moitas veces as rutinas que levamos a cabo pois con respecto mellor a neste sentido ao branquio do que vimos, e suelen pedir algo pois iso que lle axuda a conciliar o sono. Libre pode haber pois dende as melatoninas, que son bastante coñecidas, ata o mellor a produtos máis de fitoterapia, pois tipo pasiflor, valeriana, que tamén axudan a relaxar, axudan a que o mellor sea máis fácil conciliar o sono. Dinos na farmacia que cando é algo puntual funcionan ben, pero nos dous casos, tanto farmacia como hospital, fronte ao insomnio, recomendan coidar a hixiene do sono, isto é, deixar os dispositivos lumínicos horas antes de deitarse e non facer comidas copiosas.